Que tal, saúdos? Isto é a sangriña, o inferno da sangriña. Hoxe decídese quen son as campeoas da European Cup. Unha cita para a historia do balonmán galego. Está moi preto o primeiro título europeo, moi preto a posibilidade de que Mecalia Guardés esa campeoa de Europa. Partido de volta da gran final, 20-24 resultado na ida. Defende Mecalia Guardés 4 goles de vantaxe neste partido. Xa o ven, ambientazo na sangriña dende unha hora antes do partido. O colorido, o ruxido da bancada. É un xogador máis do partido. Víctor García Borraspillo, moi boa tarde. Boa tarde. Ambientazo espectacular dende unha hora antes do partido. Estos xa son 3 ou 4 goles máis a favor do Guardés, non? Ten que ser decisiva a sangriña, pero o Guardés tamén ten que xogar a un bo nivel, porque o rival así o exige. Ven cunha boa ventaxa de Eslovaquia, pero bueno, ainda ten que bregar e vai a ver que pelear hasta o final. 4 goles de vantaxe, eso que para ti non son suficientes. Non, por supuesto. Xa sabes ti que os adestradores somos bastante temerosos sempre, e casi sempre con fundamento, non? Porque o deporte é imprevisible e o fútbol quizáis un pouco menos, non? Pero o deporte de pista é imprevisible. E solo por recordarche, a eliminatoria con Madeira fai 3 ou 4 anos, de 4 gañou alá en Portugal e aquí perdeu de 3 e con unha parada no último segundo, non recordo ben se foi de Carratú ou de quen foi. Por tanto, hai que ir pouco a pouco e xogar como se estuvera 0-0 o marcador. Veamos palco de autoridades, presidente da Federación Española de Balonmán, Francisco Blázquez, presidente da Federación Galega de Balonmán. Vemos o rival que xa demostrou na ida por momentos, que podía plantexarlle cara a Mecalia Guardés, pero o equipo de Ana Seabra, dous detalles na ida, dúas das xogadoras máis importantes esta temporada no ataque, tanto Cefi Cachera como Tellez, 0 goles. É raro que en 2 partidos seguidos estean sen marcar esas xogadoras. Sí, realmente é importante porque, sobre todo Tellez, que é unha xogadora diferente, a primeira línea do Guardés, sabemos como é un poquinho xogona, de entre líneas, e Tellez quizá lle aporta un poquinho máis de lanzamento, de potencia, e ten que aportaros. E Cefi Cacheda, bueno, pois, ainda que o seu non é golear, sempre está entre os 4 goles que quizáis botou de menos o Guardés alá en Eslovaquia. Estamos ante un final dun ciclo, o ciclo de Ana Seabra. Ela xa fora adestradora naquela final que perdeu Guardés no 2023. Hai un par de semanas foron finalistas da Copa da Raíña, Copa que perderon contra Vera, un gran dominador esta temporada do balonmán español. E aí vemos convocatoria de Mecalia Atlético de Guardés. Non hai novidades nin noutro equipo. Ana Seabra e Vikartovski repiten convocatoria. Sí, son as mesmas xogadoras prácticamente. Quizá o máis reseñable sexa que na convocatoria das eslovacas incluso 3 porteiras, ao igual que fixo ali no partido de ida, que chegaron a xogar as 3, efectivamente. Pero por demais as mismas 16 un equipo enorme. Un equipo, lembramos, con a maioría xogadoras internacionais, 6 xogadoras internacionais coa selección de Eslovaquia, un par delas coa selección de Ucraína, coa selección de Polonia, coa selección de Brasil. Certo é que dende a eliminatoria de cuartos de final perderon a súa gran goleadora e estrela deste equipo por lesión, por unha grave lesión de Seonjo. Un equipo que é campeón eslovaco, aínda que ten unha temporada de moitos altibaixos, que provocou mesmo aló polo mes de decembro a división do adestrador, pero un equipo habitual nestas fases finais da competición da European Cup. Hai 2 temporadas xa foi finalista, perdera contra Elche, a temporada pasada chegou a semifinais, perdeu contra o que sería despois campeón da competición, o Valur islandés, o equipo que derrotara o Orbe Zendal Porriño. E se nos remontamos máis cara atrás, mesmo aquela temporada 2023, cando o Guardés foi finalistas, e las perderan en semifinais contra o equipo turco. Así que é un equipo con experiencia, ainda que nos últimos anos foi cambiando moito o que plantel de xogadoras, pero un equipo con experiencia europea. Sí, o que está claro é que manteñen a súa filosofía de configuración de plantilla. É unha plantilla moitísimo máis física que o Guardés, con un xogo quizáis un pouquiño máis primitivo, con moito a participación de primeiras líneas, con unha defensa 6-0 moi en bloque, aproveitando esa envergadura, esa potencia física, pero o Guardés ten armas, a velocidade, a mobilidade, en fin,
armas para contrarrestar este tipo de xogo tan potente. Pois este é un momento para a historia pro balonmán galego. Abre o partido de volta da gran final da European Cup. Foi finalista a tempada pasada o Porriño nesta competición e seguimos cara a categoría masculina. Quen máis preto estivo en 2 temporadas semifinalista o desaparecido Academia Octavio. Así que momento histórico pro balonmán galego. Está en María Sancha, unha das moitas que se van despedir. Derradeiro partido da temporada e derradeiro partido tamén no Mecalia Guardés para moitas xogadoras e tamén para adestradora. Adestradora, por certo, que segue pendente, o seu futuro está vencellado o Valladolid. Que vai pasar co Valladolid? Que a adestradora, a falta dunha xornada no balonmán femenino, podería perder a categoría. Vai último clasificado e quedaría liberada dese contrato con Valladolid. Eu penso que ofertas non lle van a faltar porque o traballo que fixo se abra aquí en Guardés é un aval importante. Perda de pelota aí nesa conexión de Ceci Cacheda con María Sancha. O primeiro ataque do encontro. Na primeira liña, a central a brasileira, as xogadoras con máis veteranía deste equipo, Juliana Costa. Al 33, Kompanic, internacional ucraína. Está a montenegrina Brajovic, a pivote. Kompanic que no partido de ida unha ausencia importante para este equipo. Vivo cartón vermello no minuto 7 da segunda metade. Boa recuperación de Mendoza. Partidazo no partido de ida. 6 de 7 dende o extremo. Cacheda, xoga Cacheda con María Sancha. María Sancha, Tellez, vaya cubana, todo fortaleza, lanzamento, 7 metros. Bueno, outro dato que a ser posible deberá manterse en este segundo partido é a participación de Jablonska, non? A porteira titular que agora acaba de pararle a Tellez o lanzamento, que viña con uns números impresionantes e que o día do Guardés pues, estuvo bastante impresionante. Lanzamento de 7 metros, primeiro gol desta final partido de volta, o gol de María Sancha, temporadón de María Sancha. Negativo as cifras goleadoras desta temporada en Mecalia Guardés. Sí, é un caso claro de mellora dunha rapaza que chegou a un nivel que ahora mismo está superado despois destes 4 anos que foron aquí. Sí, supera esta temporada os 120 goles, unha barbaridade, unha xogadora de 24 anos, só 24 anos. Xa parece veterana, empezou noviña aquí. Dirixindo Kompanic. Ataque posicional do conxunto eslovaco, campeón eslovaco. Sabobova con Juliana Costa, ven en defensa María Palomo e Tellez. Por algo sobresae este equipo galego é pola súa intensidade e fortaleza defensiva. Sí, desde logo é unha das súas armas, das súas mellores armas. Lanzamento moi forzado, boa parada de Balcins, tivo 11 no partido de ida. Bueno, este realmente era un lanzamento de máxima dificultade que tiña ventaxa a porteira. Agora sobre Ceci Cacheda. Na primeira liña do equipo galego, María Sancha, Ceci Cacheda e Tellez. Nos extremos Mendoza e Ania Ramos. Vaya partidazo das dúas en Eslovaquia. E pivote a indiscutible María Palomo. Xogadora que o seu crecemento aquí dende que chegou a Guarda pois estivo a principios de temporada convocatoria coa selección española. Esta é Ceci Cacheda. Cacheda con María Sancha. Parella arbitral e danesa. Sí, pero penso que tiña que evitar golpe franco porque efectivamente tocou o pé, pero estaba encerrada. Perda agora de pelota, o pase foi de Popósova a extremo. Recolle xa Guardés, case que 4 minutos, primeira metade. María Sancha con Tellez. Bueno, vemos que o ataque eslovaco sufre coa defensa presionante, agresiva e moi móvil. Penso que esta vai ser unha das claves do partido, que a súa primeira línea e sobre todo que non se deixe xogar con fluidez a Costa Pereira, que é a mellor xogadora a nivel de xogo colectivo, e controlar un pouco que non estén cómodas as súas lanzadoras. Clarísima a expulsión, primeira expulsión do encontro, clarísima. Queixase, pero é que isto é un automatismo total. Toque na cara, non hai posibilidade de interpretación de ningún tipo.
Expulsión para extremo brasileira, Aline Bieger, internacional con Brasil, está na última convocatoria da selección de Brasil. Premio o bo rendemento esta temporada do Michalovce. Creo que foi a máxima goleadora no partido de ida. Tamén é a segunda máxima goleadora do equipo. Lanzamento dende o extremo de Mendoza, o balón ao poste. Erro de Mendoza. Ainda que teña lanzamento claro, en estas situacións de superioridade quizás sexa mellor tratar de finalizar por zonas centrais, que é donde máis o de lanzamento de ventaxa para o lanzador, non? Bastante foi unha boa acción. Foi o primeiro ataque en superioridade, non lle sacou rendemento en superioridade no partido de ida Mecalia Guardés. Balón cara ao extremo, lanzamento de extremo, aparece aí enorme a francesa Balfinch, segunda parada. Estará no ver a vindeira temporada. Xoga María Sancha, penetración de Cacheda, o traveseiro, lanzamento de Ceci Cacheda. Segundo balón a madeira de Mecalia Guardés. Xa tuvo problemas na superioridade alá en Eslovaquia. Suele ser un dato importante, ¿no?, a nivel de marcador e gañar estas situacións da ventaxa. Camiño do minuto 6, Mecalia Guardés 1, Michalovce 0, poucos goles. Sabobova, compañeros. Xoga internacional Ucraína, a las perlas do Michalovce, Sabobova, golpe franco. Que boa axuda de María Paloma aí no parón que superaba a Hauman. Que boa movimento táctico de María Paloma. Outra das xogadores que se despiden neste partido, Hauman, a eslovena, crecemento enorme esta temporada. Sí, señor, tamén, igual que Sánchez. Juliana Costa, penetración, primeiro gol do encontro para o Michalovce, marca brasileira Juliana Costa, incluso en inferioridade ese parcial de 0-2. Xoga Cacheda, recuperaron a xogadora excluída, perda de pelota no pase de Cacheda para Tellez, recupera Cubana, entrega a pelota a María Palomo. Se recuperaron a xogadora excluída. 6 minutos e medio. Esperamos que defende unha vantaxe de 4 goles Guardés, 20-24, gañou na ira. Ania Ramos, Tellez cara a zona central, para donde Jablonska. Primeira parada, internacional eslovaca. Nacionalizada dende hai uns anos. Esta é Tellez. Tellez con Ceci Cacheda. O bloqueo de María Palomo. Fantástico o bloqueo de María Palomo, que ben modificou a trayectoria Ceci Cacheda. Penetración agora de Sabobova. No contragol marca Michalovce. Tuvo un pouco lento o cambio de Hauman, Cacheda con Hauman. 2-2. Xogando Tellez con María Sancha. Ceci Cacheda, circula Mendoza. A Paraguai, a outra das que marcha, quería combinar Cacheda con María Palomo. Sempre esa conexión 2-2. Da central e a pivote. A pelota para Tellez, lanzamento de Tellez. A parada de Jablonska, segunda. Estaba un poquinho escorada aí, non tiña moito ángulo. Pero non tamén correcto ao corpo da porteira. Decíamos que no partido de ida Jablonska, das xogadoras importantes deste equipo, non tocou ninguna pelota na primeira metade, ninguna. Se leva dúas polo momento. 8 minutos, 2-2. Compañeros, con Sabobova. Está Juliana Costa. Juliana Costa, Sabobova, Ben Hauman, María Palomo. Aí dificultando o ataque posicional do conxunto eslovaco. Brajovic, compañeros. Balón cara ao extremo, lanzamento dende o extremo, exhibición de Balfinch. Pero que é increíble o que ocupa a portería que ocupa Balsin nos lanzamentos exteriores. Terceira parada. Terceira parada xa na porteira de Guardés. Ceci Cacheda, falta en ataque do árbitro danés. Van pequenas imprecisións. Un erro de lanzamento.
Bueno, un esto vai balón ser... ao poste, Sí, só 4 goles en 9 minutos. Si están repartidos, pouco tan grave, non? Pero que dicirse que isto forma parte do espectáculo, do circo, non? Os erros, os nervios, a tensión, aproveitar ben a para un. Maravilloso agora Sabóbova, fallou no momento clave, no momento do lanzamento aí para definir. Que decía que o que hai que saber é dominar esa situación, e que non se produzca a situación de crisis que tuvo o Guardés no primeiro partido de momentos, que a mellor excesivamente longos de erros reiterados, seguir jugando con ambición e directas a portería. Cacheda, Ania Ramos circulando, Ania Ramos, Tellez, móvese María Palomo nos 6 metros. Utilizou o bote antes, María Sánchez non tiña opción aí de botar, estaba despisado. Preparou o lanzamento María Palomo co bloqueo a Sabóbova. Esta é María Sancha. Cefi Cacheda, outra falta en ataque máis. Rápido Jablonska para que corra Juliana Costa con Compañets. E o retoque que fai esa xogadora Compañets, segundo partido de ida na posición de lateral dereito, ou sea, lateral esquerda. Sabóbova, outra máis, cuarta de Balfinch. Bueno, no, pero eu penso que non foi unha situación moi similar a anterior esta. Enorme en portería, Balfinch, esa que ven 4 paradas ata o momento en 10 minutos. Jugadora de 1,78 m de altura. Case que 11 minutos. Sen esa primeira liña, sen rotacións por o momento de Ana Seabra. Ven Ania Ramos, o lanzamento de Ania fora. Non sei se chegou a tocar Jablonska. Moi boa circulación, quedou completamente soa en 6 metros ante esa porteira. Esa é unha acción típica do Guardés, ADN Guardés total, circulación moi rápida e sorpresiva da calqueira das exteriores a espalda da defensa rival. E boa visión de xogo e de ejecución, de toma de decisión e de ejecución de Ceci, con un pase fantástico. Alguén que ten esa visión de xogo, esa fantasía, é a central alinense. Encontrou co ataque defensa que fai Guardés. Outra máis que toca Balfinch. Xa son 5. O lanzamento foi de Compañets. Suba Cacheda con María Sancha. María Sancha, Tellez de novo para María Sancha. Boa circulación de Guardés, balón dende o extremo. E aí aparece como no partido de ida Ania Ramos, que no de ida tivo 4 de 5. Tanto ela como Mendoza foron coitelo dende o extremo. 12 minutos 3-2. E témome que en este partido vai ser o mismo, porque a zona central defensiva do Mihalovce é unha zona potentísima e moi dura, e o arbitraxe está un pouquinho quisquilloso por bloqueos. Ui, maravilloso golazo que acaba de marcar o conxunto eslovaco. Gole da brasileira Bieger, pero cambio aí dende lateral a extremo contrario. Sabieron, maravillosa de Bieger. 3-3. Son 12 minutos e medio de final e sigue mantendo os 4 goles de vantaxe Guardés. Bueno, en eso non vamos a pensar, Chicho, que sería un erro xogar con marcador xa desde este momento. Franco, señala a parella danesa. María Palomo con María Sancha, Tellez. La pelota María Sancha, Lorena Tellez. Ahí en fortaleza de Lorena Tellez, recolle Cacheda. Esa zona é complicadísima. Sí. Está Brajovic, está Compañet, xogadores de 1,80 m. Otra vez Brajovic, exclusión, segunda. Segunda para o conxunto eslovaco. Unha de Bieger e unha de Brajovic, a montenegrina. A 13 minutos. Segunda posibilidade de ataque en superioridade de Mecalia Guardés. Lembramos que a primeira vez non aproveitou. O feito parcial foi de 0-2.
María Palomo. E a máis no que na pista teñen que estar abafando as xogadoras. Sí, a verdad que calor ambiental. vai ser importante tamén os que risco Outro erro pase, máis, sí. outro erro máis en ataque en superioridade. Parece moi arriscado pola espalda. Parece, bueno, estaba en contacto ca defensora tamén. Non sería descabellado que poidera pitar o golpe franco. Retira a porteira Mihalovce. Xoga Bieger con Juliana Costa. Entrou Gefertova, a outra pivote. Lanzamento e golazo. Vaya golazo de Bacenkova. Elena Martínez ten que ter a precaución de que está xogando a lateral dereito diestra, o cual o seu punto fuerte vai sair sempre hacia o exterior, que aí ou ben ten axuda da exterior defensiva ou ten que cerrar un pouquiño máis o seu punto fuerte da lanzadora. Sempre xogan cunha diestra. Sí, efectivamente. Bueno, a veces xoga Bieger aí no lateral e Kovac no extremo, non? Pero normalmente xogan cunha diestra. Pois 3-4 e a primeira vez que se coloca arriba o equipo eslovaco. 14 minutos. Está empezando con rotacións as eslovacas. A verdad que penso que vai ter a súa importancia. Outra perda de pelota de Ceci Cacheda con Lorena Tellez. Contragolpe pro Mihalovce. Aparece Balcinch. Un muro. Sexta parada. Que dificultades nos ataques en superioridade. Tempo morto de Ana Seabra. Camiño do minuto 15 desta primeira metade. Lembramos o anterior exclusión. Rematou con 0-2. Está de momento 0-1. Partido adestradora do Mecalia Guardés, Ana Seabra. Líase perfectamente dos beizos como a palabra que máis se repetía era tranquilas. Bueno, vamos a ver, a balonmán hai que xogar con intensidade, metido ben no partido. Aí hai que ter control do partido. Porque tampouco se trata de xogar relaxadamente, tranquilidade hai que tela, pero hai que aquí non se pode xogar a contemporizar, por tanto, intensidade innegociable. Tempo morto, retoques importantes na primeira liña de Mecalia Guardés. Entra Hauman e Elena Martínez en ataque. Minutos de descanso para María Sancha e para Tellez. Mantense Ceci Cacheda en pista. Sigue atacando en superioridade cunha xogadora máis o equipo galego. 3-4, final, partido de volta al final da European Cup. Elena Martínez, Cacheda, libre Hauman, gol de Hauman, gol importante. Una acción típica de xogo en superioridade, con un desplazamento sin balón, un movimento sin balón de la lateral esquerdo, Cacheda fixando moi ben su oponente directo, habilitando un espacio fantástico para el campo. Bueno, xa empatamos unha superioridade, non? Sí, recuperaronse a xogadora excluída. Desde vista Gefertova a pivote. Doblez. Perdeu a pelota Juliana Costa. Dentro de Cifuentes Cifuentes, grandísima noticia tamén. Sí. A presenza de Cifuentes. É que hoxe xa de por sí que estamos... Bueno, era un día para que tivese algún exacto. minuto. Era un día para que tivese algún minuto. Eu creo que tamén era necesario, ¿no? Fai moito calor, os xogadores están super paqueteadas de 9 meses de traballo, entón as rotacións poden ter a súa importancia. De feito, creo que a van a ter no resultado, non? Entón, desintoxicar un poquinho, desfogar un poquinho as que máis minutos xogan sempre é bom. Este Hauman con Ceci Cacheda, Elena Martínez de novo con Cacheda. A pelota para Hauman, boa continuidade. Buenísima aí a defensa. O árbitro sinalou o golpe franco. Se estaba anulado ese pase de Ania Ramos a María Palomo. Decíamos antes, grandísima noticia de Cristina Cifuentes. Pasou polo quirófano aló polo mes de decembro, unha rotura de ligamentos dun nocello. Xa últimamente estaba nas convocatorias de Mecalia Guardés, pero sen ter minutos en pista. Grande Ceci Cacheda, enorme aí no 1 contra 1.
aí habilitou un bo espacio de un para Cecilia Cacheda e atacouno perfectamente tanto a circulación do extremo dereito como o desplazamento de María Palomo en sentido contrario. É fantástica Cacheda, se lle ve con un poquinho máis de chispa e de vivacidade que xogou o partido de ida lá en Eslovaquia. Aí antes a imaxe de Cristina Cifuentes, cuarta temporada xa en Mecalia Guardés, despois de toda unha vida en Valladolid, 17 temporadas chegou a estar en Valladolid. Rotacións tamén no equipo eslovaco, colócase Bachenkova como central, Juliana Costa, Bachenkova, con ela Hauptmann, 7 metros. O árbitro estaba perfectamente ubicado, ¿no? Pero a sensación era que estaba fora da área. Troco na portería de Mecalia Guardés, senta Balfin, entra Sabina, porteira valenciana. Para lanzar Sapóvova, meteu 3 na ida e acaba de fallar este. Balón ao poste. Xa superamos o minuto 17 da primeira metade. Hauptmann con Ceci Cacheda, Elena Martínez, móvese María Palomo, sae do seu territorio dos 6 metros, Ben Hauptmann, golpe franco. Falta foi de Gefertova. Moi nova, internacional xa coa selección do seu país con Eslovaquia. Falta durísima de Juliana Costa sobre Cacheda. Hauptmann, a combinar Hauptmann con María Palomo. Está dura defensa aí na zona central, Sabemos tamén que os árbitros habitualmente en Europa permiten moita máis dureza. Eu penso que tanto Hauptmann como Elena Martínez deberían xogar un poquinho máis a súa salida hacia o exterior. Están moi preocupadas da zona central as segundas defensoras. 7 metros. Estaba defendendo dentro da área xogadora do Mihalovce e a parella arbitral sinala 7 metros. Para lanzar María Sancha. Lanzamento de María Sancha, gol de María Sancha. Segundo gol no partido, 6-4, máis 2 para Mecalia Guardés, e iso provoca tempo morto, porque leva 5 minutos en meter un gol Mihalovce, daquel 3-4 de tempo morto de Ana Seabra, parcial de 3-0 de Guardés, tempo morto do equipo eslovaco. Parcial 3-0 e 5 minutos en marcar, o campeón eslovaco. Bueno, penso que o partido debe seguir por estos derroteiros, ¿no? Un Guardés moi móvil, buscando accións con espacio para un, e boa finalización por zonas exteriores. As eslovacas unha defensa durísima, sobre todo en zona central, pero moitos kilos e peso vulnerables en accións, insisto, rápidas e con espacio. É un ataque bastante previsible, que a defensa do Guardés agresiva e picando líneas de pase, traballos de impar, pois lle está causando problemas. Ahora o cambio... Sí, cambia as dúas extremos, por exemplo, entra Kovalic e Lukachova no equipo eslovaco. Volve Sapóvova a posición de central. Este Kovalic, a polaca, unha das que se despiden tamén deste equipo. Sí, é boa xogadora tamén, ¿no? En Bachenkova. Outra vez de gañar o punto fuerte Bachenkova a Hauptmann,
Despois a pelota e posibilidade para colocarse máis 3 Mecalia Guardés. Este máis 2, máis 4 da ida sería máis 6 con 20 minutos. Hai que xogar sempre co marcador, hai que xogar sempre. Non son desos. O marcador xa xogarás cando queden 2 minutos ou verás as opcións que hai, pero ahora hai que ir a cañón, a dolor aí. Non é incompatible unha cousa coa outra. Bueno. Elena Martínez, Hauman, lanzamento de Hauman. Segundo gol da eslovena. 7-4, máxima vantaxe, máis 3. Sigue a seca goleadora parcial de 4-0. Seca goleadora do equipo eslovaco. Xa 6 minutos e medio sen marcar. Realmente un ataque bastante previsible e tosco, non se lleve unha riqueza táctica, unha movilidade que poda dar ventaxa ás compañeiras. Isto sí, despois va. Falta en ataque clara de Kompaniec. Hai unha xogadora que hoxe non está xogando no ataque de Mecalia Guardés, que de Mecalia Guardés, non de Mihalovce, que Soskina, que foi a lateral titular do partido de ida. Non só titular, senón que... penso que é a máxima goleadora delas, que acumulou case que todos os minutos. Sí. É raro. Hoxe de momento non está, ainda que sí está na convocatoria. Si está na convocatoria, pois comezo se ten algún problema físico, pero sí que é extraño que non teña minutos. De todas formas son xogadoras todas un perfil moi parecido, non? Excepto Baquén. Sí, fantasía pouca, moi pouca. E imaginación tampouco, e creatividade, pero teño un xogo que si está con confianza esa primeira línea co lanzamento exterior, pues, a portera non está a buen nivel, pues pode crear problemas. Outra galega aparece na pista, Carme Castro, a zurda, esta a extremo. Primeiros minutos, a Cacheda, a Dia Ramos, Mecalia Guardés. Sí, este ADN Guardés total. Reiteradamente, increíble. Mecalia Guardés, 8-4, segue medrando a vantaxe, lanzamento fora. E segue completamente roto o equipo eslovaco, parcial de 5-0. Non marcan un gol dende aquel 3-4 que motivou o tempo morto de Ana Seabra. Bueno, e aquí lo foi no minuto 14. Eu vou facer de abogado do diablo. No partido de ida tamén levábamos 4 arriba e puxéronse unha por riba elas en 10 minutos. O sea que aquí non hai que baixar a guardia ni ainda que vaya ganando de vez. Cacheda, e o xiro de Cacheda típico, golpe franco. Falta foi de Kompaniec a Ucraína. Eso está ben, pero penso que para facer eso sería mellor que abrira o balón para os laterales para echar un pouco na defensa. Outra vez máis, María Palomo, Fefi Cacheda e expulsión de Kompaniec. Xogadora que vira o cartón vermello no partido de ida por 3 expulsións. Esta non fai personal. Terceira posibilidade. Aquí vai atacar Mecalia Guardés en superioridade. Xa hai a terceira expulsión que ve o equipo visitante. 22 minutos e medio. Quedaron clavadas no gol número 4. Xoga Fefi Cacheda, Hauman outra vez. Xogada repetida, calcada a de hai un par de minutos. Gol de Hauman. Terceiro. Así o partido empeza a romperse definitivamente. 9-4 no marcador, 23 minutos. Atacas en porteira, Mihalovce, Sabobova, está aí Machenkova, Soskina, aparece agora Soskina en pista, lanzamento. E para romper unha seca de 9 minutos e un parcial de 6-0 aparece Sabobova. Marcou o segundo gol. Fefi Cacheda, 7 metros claros, moi claros.
metros para María Sancha. O cambio na portería do Mijalorche, gol segundo dende os 7 metros, terceiro no partido de María Sancha. Sí, pero a porteira que salemos é da Curicova, foi a que xogou no segundo tempo ali. Segundo tempo. O partido fixo tamén, ¿no? Está Machenkova, Sabobova, Machenkova, Soskida. En Hauman, e aí comeza a ter moitas dificultades o equipo eslovaco. Sinalou golpe franco, árbitro. Se non teria que ter sinalado claramente López. Sacou Brajovic ese golpe franco, hai aviso de pasivo. Así que ao extremo está moi cerrada, pero vaya gol acaba de marcar Lukachova. Estaba moi cerrada. Primeiro gol de Lukachova dentro do extremo. Sou un pouco aberto o ángulo corto. Balsa. Siguen a rotación xa. O guardés. Sentou xa a Ania Ramos. Mantense agora a María Sancha. Minutos de descanso para Ceci Cacheda. Está Jauman, Elena Martínez. María Sancha. Chega a pelota para o extremo. Outra expulsión máis. Outra expulsión máis. Moi clara. A falta sobre Ariana Portillo. Moi clara. É dura. Podíase debatir sobre si é cartón vermello. Sí, van a sacar. Sí. Cartón vermello. Bueno, pues Lukachova. Aí está o cartón vermello. No, Kovalik. O Kovalik. Sí, Kovalik. Aí na repetición non parecía. Bueno, pero ese tipo de accións ahora mismo están moi penalizadas porque no pasado non moi lexano houve lesións graves de extremos en situacións de ese tipo. Parecía carnicería mayor. Gol de María Sancha. Cuarto de María Sancha. Terceiro dende os 7 metros. E isto está rompéndose definitivamente, Pillo. 11-6, máis 5 na Sangriña. Bueno, máis 4 de Eslovaquia, máis 9 para Mecalia Guardés. Moi preto título. Penso que definitivamente, máis que definitivamente, está moi ben encarrilado, non só polo marcador 5 goles arriba, sino polas sensacións que transmite un e outro equipo. Moitas dificultades do equipo. Que boa. Outra recuperación máis, agora xoga Cristina con Jauman, gol de Jauman, outro gol máis de Jauman, cuarto. Sí, xa dixemos que vaya temporada esta de explosión de Jauman, unha temporada que por distintos motivos tivo que tomar moito protagonismo no equipo. Sí, outra rapaza que creceu moitísimo, non sei se é o segundo ou tercer ano que leva aquí na Guardia, de xogar prácticamente tras rotacións moi pouco, ahora mesmo é unha xogadora fundamental. Terceiro ano na Guarda e outra máis de só 24 anos. Temos aí un pequeno buraquiño con Machenkova no lateral dereito. E insisto, hai que protexer o seu punto fuerte que é hacia a zona exterior. Podería haber algunha axuda da exterior defensiva. Ben María Sancha, completamente libre. Gol de Portillo. Gol de Portillo, pero un porcentaxe altísimo na toma de decisión de María Sancha, observando o traballo en par da exterior defensiva. Sigue o máis 6 no marcador, 13-7, case que 27 minutos. Despois de 27 minutos e con máis 6 no marcador. O único problema é ese, parar a Machenkova, vendidos esa. Exclusión agora para Mecalia Guardés por agarrón de Cristina Cifuentes. Primeira exclusión do equipo galego.
Sabes que os adestradores sempre tratamos de buscar a perfección. No, e estades co freo de man Sempre co freo de man. Sí, porque pode haber Costa arriba incluso, costa arriba. Costa arriba tamén, como vamos ahora, ¿no? 27 minutos. A primeira expulsión que ve o equipo galego, a expulsión de Cristina Cifuentes. Aí Carlos, o defensor, África Prato aí a zona dereita de defensa. Sí, primeiros minutos para África. Falta en ataque, Clara. Falta en ataque de Sosquida. Que boa anticipación de Sempere e de Palomo. Que gran final, sen saber se este vai ou non ser a despedida de África Sempere. Que das xogadoras que sobreviven daquel 2023, que pola lesión de Cristina Cifuentes aló no mes de decembro, pois tiveron que chamala porque vive aquí na Guarda África Sempere, e aí está, unha máis na pista. Sí, a verdade que das que estaban tamén cando este club foi campeón de Liga, campeón de Liga. E sempre a disposición do club en momentos de dificultade. Un exemplo. Este Jauman. Vamos agora o novo ciclo de Prades. O adestrador se aguanta un ano máis. Bueno, África Sempere. Que ten este equipo que lleva o presupuesto. O lanzamento de Elena Martínez del do poste. Cada certo tempo, cada ciclo hai que reinventarse e volver a configurar plantillas, sobre todo posibles, o sea, para as aspiracións e o potencial económico do club. Pues mira, levaba case que dende o minuto 14 sen parar un lanzamento, case que 14 minutos sen parar un lanzamento Balcinch, e aí está, sétima parada no partido. A Sosquida. Sí. Ou a cañoneira esta, Ahora ten que ter moito espacio, ten que chegar a xogada. Pero bueno, o brazo. Precisamente quen fixo o golpe franco sobre África Sempere, Sosquida. Agora na zona central, Brajovic. Elena, lanzamento de Elena, golazo de Elena Martínez. Esta vai ser unha das que teña que dar un paso adiante, porque capacidade ten, boa defensora, con un lanzamento aceptable como acaba de demostrar agora. E además outra das que merecen que lle pasen cousas boas. Lembramos que a temporada pasada, no inicio da temporada, sufriu unha lesión gravísima, unha rotura de ligamentos, na cuarta xornada de Liga no curso pasado. Maldita esa posición, porque lle pasara a Julia Nuez. A Nuez tamén, sí. E despois pasou ya a que era a súa sustituta, Elena Martínez. 7 metros aí na circulación de Carme Castro. Faltoulle un pouquiño de decisión a Carme. Tiña que haber chegado ao lanzamento dela xa. Vaya festa no pabillón da Sangriña. Ateigado 1000 afeccionados neste pabillón. Lanzamento de África. A terceira porteira. Sí. Esta foi Lazonac. Lanzamento agora dende o extremo. Vaya pulso ten Lukachova, porque marcou 2 goles dende o extremo. Este é o segundo que marca. 2 golazos. Este para pechar esta primeira metade. 14-8 no marcador. 14-8 tempo de descanso na Sangriña. Mais 6 no marcador pillo nesta primeira metade. Que despois de 12 minutos sacudiuse, non sei se a presión, se os nervios, se a intranquilidade Guardés. Dominio claro, xa dende ese momento. Sí, porque efectivamente a versatilidade do xogo de Guardés, tanto defensivamente como en ataque, é moi superior ao mastodóntico xogo, quizás sin menosprecio, anticuado tipo de xogo que teñen as eslovacas, non? Que en un momento dado se xogan con confianza explotan ben a súa condición física, o seu lanzamento, pois poden facer dano, non? Pero penso que Guardés está demostrando que é moitísimo máis equipo, con unha riqueza de xogo moitísimo máis abundante que as eslovacas, pero, como decimos sempre, hasta os minutos 60 hai que seguir traballando. Pois faltan 30 minutos, tempo de descanso na Sangriña, máis 6 para Mecalia Guardés. Guardés 14, Mijalovce 8, tempo de descanso.
Abre a segunda metade na Sangriña. Ese é o marcador do tempo de descanso. Mecalia Guardés 14, Mixalov 8. 6 goles de vantaxe, Pillo, pro segundo tempo. Hai que seguir apretando sin baixar ningún ápice a Guarda. Lógicamente está encauzado, de eso ten que dar certa confianza, autoestima no xogo do Guardés, pero sin baixar ningún puntiño o ritmo que lle puxo o primeiro tempo. Xoga o campeón eslovaco na primeira liña con Soskida, Juliana Costa e company. Esta foi a primeira liña que abriu a final no partido de ida. Vaya golazo acaba de marcar Bieger, a brasileira. Segundo gol no partido. De Guardés con Ceci Cacheda, María Sánchez, Elena Martínez na primeira liña, Mendoza, Ania Ramos e Palomo na segunda liña. Esa segunda liña case que intocable. É moi efectivo. Sí. Realmente que saque de muitísimos problemas o ataque outra vez. Outra vez circulando Mendoza e outra vez a mesma xogada. A visión de Ceci Cacheda, o pase e o gol de Mendoza. E ollo que plantexa unha opción táctica nova o equipo eslovaco. Está xogando con 4 primeiras líneas. Está xogando sin pivote. Bueno, porque na eliminatoria no playoff de ascenso global o Porto Segundo xogou muchísimos minutos con esta disposición de xogo de ataque. O equipo Porto Sagunto adestrado por un galego, por Sergio Mayo, logrou o ascenso a Liga Sobal. Como xa é habitual, vímoslo esta temporada moitas veces. Incluso vímoslo no Vespren a Basque xogar con 4 primeiras ligas. Liga, pois, xa é habitual dende hai varios anos. O equipo, non recordo ahora, creo que era o Arlingen, que xogaba os 60 minutos con 4 primeiras ligas sin pivote, por lo menos sin pivote clásico. Gol de Ceci Cacheda aí no contacto. Chegou a lanzar e marca o seu terceiro gol. O inicio xa é ideal, 16-9, parada agora de Balfins. Sí, ela xa van a desesperada tratando de xogar máis rápido do que a súa calidade lle permite. Iso vai provocar moito máis erros. Exacto, máis erros situación con poucas posibilidades de eficacia como a de esta última de Viega. 16-9, son máis 7 no marcador pro equipo galego. Primeiros momentos, primeiros 3 minutos da segunda metade, María Sánchez con Ania Ramos. Na primeira liña, Ceci Cacheda, Elena Martínez, cómodo lanzamento en 6 metros de Elena Martínez. Está en portería no Mijalovce Lázorac, que é a terceira porteira do equipo. Terceira porteira no que en estatus. Jablonska internacional, habitualmente cando non está Jablonska adoita xogar Jakubikova e agora está Lázovac en portería. Si, quizá ese sexa un mensaxe tamén o adestrador, ¿no? Para que non penso que é demasiado cedo para facer ese tipo de competición. Lógicamente a dinámica de participación e de minutos no xogo dependerá moitísimo do rendemento anterior e das sesións de traballo. O gol foi de Lukachova, terceiro gol da extremo. De 18 anos recén cumpridos neste mes de maio. Juvenil. Ben, María Sánchez, golazo de María Palomo, golazo dende os 6 metros. Primeiro gol de María Palomo. Xogadora clave no Mecalia Guardés. Fitoedas que se anunciaron a súa renovación oficialmente, a renovación de María Palomo. Perda de pelota de Soskida, recuperación Elena Martínez con María Sánchez, lanzamento moi cómodo, María Palomo. Está sí. Completamente se ha derrotado nos primeiros 4 ou 5 minutos da segunda metade. 19-10. Esta vantaxe que o paso dos minutos vai ir medrando. Pois probablemente. Bueno,
Tamén imagino que se abra, pois fará máis rotación, dará minutos xogadoras que xogaron moito, Cristina Cifuentes ou Andrea Gil, tempo lesionada, que agora tamén sería un bom momento para reengancharse, digamos, porque lógicamente se está ben físicamente, se está recuperada de ese. O lanzamento foi un erro da brasileira Bieger, se lle desviado a súa vaselina. Xoga Cacheda, Elena Martínez, parada en portería de Lázorac. Y la parada de Lázorac. Uy, penetración de Juliana Costa, paradón de Balcinch. Hacían pasos de brasileira, pero paradón de Balcinch. Pero anticipouse Balcinch ao lanzamento, estaba no sitio onde localizou a brasileiro lanzamento. Increíble o rendemento desa porteira, que parece que non está. Leva 9 paradas nestes momentos. Sí, pero eu sobre todo nos lanzamentos de zonas exteriores, cando a vez de perfectamente enfilada co lanzador, é que non hai espacio para meterlle balóns. Outro gol, terceiro de María Palomo, que se está a encher de goles nesta segunda metade. Sacou rápido de centro Mijalovche. Falta de María Sancha. Bo repliegue de Guardés tamén, que denota que non se está confiando, estáse traballando darrere en situacións incluso que non son demasiado gustosas para as xogadoras, ¿no? Como baixar a defender. E a festa nas bancadas do pabillón da Sangriña. Espectáculo colorido dende unha hora antes do partido. Chega a pelota ao extremo, lanzamento dende o extremo, e aí está a definir Lukáčová, cuarto gol de extremo. Sí, está sendo o maior peligro do Mijalovche. Vamos da xuventude da porteira. Lukáčová ten 19 anos. Bastante solo. Sí, que xa con respecto a temporada pasada fixo un cambio importante, un cambio de ciclo importante no club, subindo a moita xogadora do filial, moitísima xogadora do filial, e máis é un club que tampouco económicamente pasa polos seus mellores momentos. Xoga Cacheda, María Sancha, outro pase para María Palomo, ven esa liña de pase agora Juliana Costa, recupera a brasileira, o envío de Juliana Costa, de unha costa de Brasil a outra, marca Bieger. Entrou Sabina Mínguez, sustituindo a Balcinch, tamén xogando minutos, importante tamén. Xogadora que ten que ser das chamadas a tirar do carro. A ex de Rocasa, porteira valenciana, que xa esta temporada tivo momentos importantes cando Balcinch non tiña un gran partido, bons encontros de Sabina. Se prolonga aquí a festa da Guarda, camiño moi preto do título europeo. Vaya paradón agora do lanzamento de Ania Ramos, outra vez o túa miña, Sí. e quedou só en 6 metros. Realmente a capacidade de adaptación da defensa ao xogo tan combinativo, tan rápido, con tanta circulación de extremos do Guardés non está sendo nada boa. Outra vez circula Ania. La Cacheda con María Sancha. Falta de Bieger. Cacheda, balón cara ao extremo, fora o lanzamento de Mendoza a 7 metros, exclusión de Lukáčová. Sí, a acción previo ao lanzamento foi boa, o que pasa que a intervención defensiva non lle permitiu coller altura e faltoulle tamén despois xa desequilibrado un pequeno toque de muñeca para buscar o pau por dentro, ¿no? Vai lanzar, pedías que Ana se abra dese oportunidades. Rosane Serrano. Como ten que ser. Hai que aproveitalas agora, Nos 7 metros. En portería Lázorac. 20-12, lanzamento e gol.
xogadoras, estas sí que nas que vai continuar en Guardés, chamadas a ser peza importante deste equipo. Estamos que unha xogadora habitual na selección española en categorías inferiores, xa na época de Rocamora, na Junior, incluso agora tamén, o cambio de seleccionador en España. Boa recuperación, recolle María Sancha. Por exemplo, María Palomo con Rocamora como seleccionador desapareceu incluso das grandes listas. Con ambos va a estar en alguna a principios de temporada, o sea, con Rocamora non aparece. Bueno, xa sabes que, como digo, que cada maestrillo ten o seu librín. Nivel Lorena, a pista e tamén Jauman, Cacheda, Jauman, Lorena, boa circulación, Mendoza dentro do extremo, e outro paradón, terceiro, Lázara. Non está xogando tampouco o seu mellor nivel a brasileira Costa, que eu penso que é clave, sobre todo no xogo de ataque. Está un pouquinho oscura, encargada de facer, de poñer en o engranaxe desta primeira liga tan potente, ten que ser ela, non o está facendo ao nivel que se le presenta. Parada cómoda agora de Sabina, lanzamento de Bieger. Tengo sensación de que dende aquel apagón de 9 minutos, con aquel parcial 6-0, quedou Tocado o equipo, non? sí. Bueno, está levantando esa hora. Cuarta parada de Lázorac. Ese no lanzamiento de Mendoza golpeou a cara da portería. 41 minutos, partido de volta da gran final da European Cup. Que faltan 19 minutos a Mecalia Guardés para ser campeón desta competición. O segundo gran título na historia do club, segundo gran título na historia do balonmán galego. Sabobova, compañeros, teniendo calma, internacional Ucraína. Esta é Juliana, penetración e gol de Juliana. Marcou o seu segundo gol a brasileira Juliana Costa. Carme Castro, moitos sorrisos agora en pista. Aí o cruce de sorrisos de Lorena e Carme Castro. Moviania Ramos, Cacheda con África, lanzamento dende os 6 metros, gol de África Sempere. Dos simbólicos. Moi boa parada de Sabina, segunda. Sí. O armado de brazo abaixo e protegendo perfectamente os ángulos baixos. Esta sí que vai seguir a vindeira tempada en Mecalia Guardés, Simón de Rocasa. Agora Lorena, Cefi Cacheda, circula Carme Castro con Jauman, Cefi Cacheda, Lorena, faltan ataque o árbitro. Está solo metido porque quedou mancada Lorena Tellez. Sí, pero bueno, ahora sí a facer o xesto árbitro de que entre oficio vai ser que dar 3 ataques Lorena. Estaba dicindo que non. Tamén de Lorena Tellez, supera os 100 goles esta temporada. Pois non, está dicindo outro árbitro que se está yo recordando tamén o ilustrador de Jaloche. Tempo morto do equipo eslovaco. Bueno, a ver se nos plantexa algunha situación un
pouquiño novedosa dentro da dinámica deste equipo. Que pode ser recuperar un poquillo de terreo ou xa debate esas situacións arriscadas pois suelen ter consecuencias ou positivas ou negativas. Estaba vendo os números de Lorena Tellez, as 6 temporadas que estivo en Valladolid, que tivo a cifra goleadora que tivo este curso en Mecalia Guardas. Habría que ir a aquela época xa por terras asturianas. O sea, era unha xogadora habitual que marcaba máis de 100 goles por temporada na liga. Vai ter que descansar a cubana un par de ataques. 22-13, 43 minutos. Fixo moita rotación o adestrador de Mihalovce, malia ese tempo morto. Xoga Sosquida, o único que segue con esa táctica de atacarse en pivote, volve ás 4 primeiras liñas. Están Sabóbova, Sosquida, Juliana Costa e Companies. Que está facendo unha pista complicada. Que será altísima temperatura en pista. Saco golpe franco, Juliana Costa, Sosquida, Sabóbova, lanzamento de Sabóbova, outra parada de Sabina, terceira, contragolpe, Ania Ramos, África Sempere, volve a pelota a Ania. O árbitro dinamarqués que ese balón petou no pé, entrega ya a pelota a Mihalovce e agora expulsión de Carme Castro por un empurrón. Non sei, demasiada historia o partido. Sí, a verdad que sí. A xente está facendo festa porque xa... Sí, só a historia de que principie a festa para recoller ese título de campeón da European Cup. Pero realmente o partido do Guardés é un partido moi serio e penso que moi superior as eslovacas. Os dous partidos xa o demostrou a Laco máis 4 co 20-24. No momento con 22-14. Serrano na posición de central con Elena Martínez e Jauman. Non tivo minutos do partido de ida Serrano. Aí está, Rosane, aí golpe franco. Están reclamando pasos e sí. Xoga Jauman, avisan de pasivos árbitros. Debe ser o segundo aviso de pasivo en todo o partido. Sigue moi arriba ese lanzamento, aí era moi complicado coas torres do equipo eslovaco, contragolpe, lanzamento de rosca e volve a aparecer Sabina. Leva 3 paradas Sabina e con lanzamentos a ángulos baixos cubrindo exclusivamente ángulos baixos. Esta iba moi forzada a Costa e realmente tiña complicado levantar o balón aí arriba, non? Pero pouca observación da lanzadora a sexto forma da porteira. Xoga Jauman. De novo Jauman, Elena Martínez. Gol de África Sempere, segundo. Que asistencia. Outro paradón de Sabina. Qué asistencia de Elena Martínez a África, mirando tendido, sensacional. E mentre Sangriña coreaba a Rianseira, segundo gol no partido de África Sempere.
Espectacular tamén a parada de Sabina, como se lanzou. Quinta parada. Xoga Lorena. Este é Rosane, Jauman, outro balón para África Sempere. Golazo de Ania Ramos. Que boa continuidade, sempre un pase máis, atraendo aos defensores e habilitando a unha compañeira con moitísimo espazo. Sensacional, tamén é certo que a defensa eslovaca está sendo xa moi pasiva, non? Non vais a Mecalia Guardés, máis 10 no marcador, 24-14, balón ao traveseiro. O canonazo foi de Sosquida. Ainda lle quedan minutos a este partido. Ali a toda a festa que hai na bancada. Xoga Rosane e Lorena. Comeza a circular a galega Carme Castro. Carme Castro, Jauman, Lorena. Falta foi de Compañets. Ui, erro agora de Jauman no pase. Boa recuperación de Sosquida, balón cara arriba. Apareceu por aí Lorena Tellez. E con dificultades, pero gol do Mihalovce, o gol é de Poposova. Aí a expulsión Rosane. Poposova, que outra das que marchan tamén do club cando remate este partido, remata a temporada. Bueno, non lle remata, falta lle ainda un partido en Eslovaquia, ainda que son campeóns eslovacas. Dentro de a final. Viendo sensacións e axudando ao equipo despois da lesión. Tellez, Serrano, balón cara ao extremo. Boa parada. Está sendo das mellores nestes 8 anos. Sí, sí. Quinta parada de Lázaro, porteiro de 18 anos. 7 metros. Curioso como non foi en nada diferencial a porteira de Jablonska nesta eliminatoria. E viña con uns antecedentes de certa preocupación, Creo que na última eliminatoria en semifinales un partido Sí, un partido. 51% de porcentaxe de paradas. Gole de Vieira, brasileira, máxima goleadora do equipo con Lukachova. As dúas 4 goles, 8 goles das dúas extremas, 8 dos 16 do equipo. Serrano, Nerea, gol de Nerea. Primeiro gol de Nerea Gil. Esta é medicina para unha xogadora que redebuta despois de unha lesión. Lanzamento, gol de África Sempere. Nove temporadas no Mecalia Guardés. 3 etapas distintas. Gañou unha liga. Esa foi su campeoa europea. E hoxe vai ser campeoa europea con Mecalia Guardés. E a gran supervivente do equipo. Bachenkova. Haga o lanzamento Bachenkova. Xogou con Juliana Costa. A intensidade de África Sempere. Cousas que non se negocian. Efectivamente. Cómodo para a parella arbitral. Os árbitros dinamarqueses. Sabopova. Perdeu ese balón Bachenkova, recupera África Sempere. Que non estiveron mal, por outra parte, o árbitro, non? Foi un partido moi fácil de pitar, pero bueno, non desentó nada. Mira a liña agora con Rosane Serrano, Nerea Gil e Lorena Tellez. O curioso é que a que non marcou da primeira liña aínda é esta.
a cubana. Sí. Estás en marcar na final. Cousa rara. Balón para Lorena Tellez. Falta clara, moi clara. Penso que ela é consciente deso tamén, porque está buscando accións para avanzar. Xoga con Serrano. Falta en ataque. Apretou moito. Sí, meteuse aí pozos en fondo. Rosane Serrano. Lanzamento dende o extremo. Gol de Popósova. Mira, entre os 4 de Bieger, os 4 de Lukáčova, 2 de Popósova, 10 os 17 goles dende o extremo. O defensa ahora o adestrador. O banco Popósova, como que quixera tamén no partido de ida, Sí. 5-1 avanzar. Nerea, ben Nerea, lanzamento. Non entrou ese lanzamento de Nerea Gil. Envío cara arriba, cara Bieger, a rosca da brasileira, golazo de Bieger. Aline Bieger, quinto gol na final este partido de volta. Xa foi a goleadora do seu equipo con 6 goles. Xogadora que chegou en xaneiro de 2024 a este club. Lorena, lanzamento, golazo de Lorena Tellez. Vaya canonazo de Lorena Tellez, lanzamento en apoyo. E a resposta rápida no contragol, Popósova. Boa xogadora esta. En que, vamos a ver, iso quedan agora que marque Carme Castro, que marque Cifuentes. Esa, para completar a festa, non? sí, todas terían marcado algún gol nesta gran festa na que se vai converter a Sangriña. Quedanlle algo máis de 7 minutos. Xoga Nerea con Lorena Tellez. De Franco. Nerea, que lembramos con unha xogadora que tivo que pasar esta temporada polo quirófano, esa que ten a pelota, unha rotura de menisco. Saca Carme Castro e aviso de pasivo. Complicado ese pase de Serrano para África Sempere, que recolleu a pelota. Un pase que da a Mecalia Guardés. Pantalla para Lorena Tellez. Lanzamento e golazo da cubana, que ten un brazo extraordinario. É que se botaba de menos tamén. Que unha xogadoraza. Unha fichaxe estelar este curso de Mecalia Guardés. A combinación agora do conxunto eslovaco co gol cuarto de Popósova. Van pasando os minutos, 6, pero ao final 28-20, chegou a ter máis 10 no marcador Mecalia Guardés. Equipo galego. Lanzamento de Lorena Tellez con do Popósova. Ahora sí que podemos facer contas con o resultado de ida. Sí, máis 12 nestes momentos, máis 12. Un adestrador non estaría tranquilo. Tampouco pido cousas. Sucedeu na eliminatoria de ascenso a Sobal que a falta de 14 minutos e gañando por 14 agustinos contra Burgos, o adestrador cambiou todo o equipo, todo, incluído o porteiro. Estaba sendo un gran protagonista. Sí, parece un resultado raro en un partido de ese nivel, tan igualado, a priori. Sí. Despois a pista é a que marca a diferencia. E a pista marcou nesta final que un equipo foi moi superior a outro. Sorpresivamente, porque non é superior nin en presupuesto, nin en configuración de plantilla, pero na pista sí demostrou que foi moi superior a... E que compre recalcar con todos os problemas que tivo
a gran tempada de Mecalia Guardés. Exacto. Un equipo que chegou a final de Copa, que no derbi caeu nos cuartos de final da Liga e que vai ser campeón da European Cup. Primeiro título europeo pro balonmán galego. Ese título que rozou a campaña pasada outro club femenino, Orbe Zendal Porriño, escapoulle en Islandia contra o Valur. En Mintelón se soñaron os equipos masculinos do balonmán galego. Xoga Rosane, Lorena, lanzamento de Lorena, gol de Lorena, terceiro. Parece que lle raspou na cara, pero en este caso eu penso que está ben arbitrado, non sancionando, porque había un lixero contacto coa defensora que dificultaba o lanzamento de Tello. Certo que volveu a portería Jakubikova, sentou Vikartovski a Lázorak e volveu Jakubikova a portería. Viana Costa acaba de forzar uns 7 metros. E outra vez un armado de brazo aí, baixísimo. Sí, baixísimo, buscando a rosca aí. Sí, pero sempre é moito máis fácil para el Sabina, parece que o sabe, porque está indo abaixo a todos os lanzamentos desde 6 metros das xogadoras eslovacas. 3 minutos pro final para cerrar a tempada. Vai cerrar a tempada cun título europeo Mecalia Guardés. Comenzarán despois novos ciclos, tanto en Porriño como na Guardia. A ver si este título, esta victoria, ha sido un pouco de espaldarazo para valorar na súa sexta medida o que están facendo estes dous equipos de balonmán femenino, que están na élite do balonmán nacional, participando en Europa e conseguindo títulos europeos. Que levan os dous uns anos maravillosos. Sí, pero non ten refrendo, nin ten resposta por quen teña que dar, ya non. Sponsors, isto está claro que para calquer sponsor retorno asegurado, non acaba sempre con Podo dicir máis claro que non o queredes dicir. Necesito o balonmán galego respaldo económico de empresas. Eso de empresas e de quen sea, pero respaldo porque o merecen realmente. Porque, insisto, o retorno é bo. Están demostrando que é bo o retorno. Porque compre lembrar que Guardés podería ter comezado a temporada na outra competición, non na European Cup. Exactamente. Sí, pero penso que acertadamente renunciou. Sí, exacto, sí. Porque o nivel en esa competición é moitísimo máis exixente, e para esta xente nova que agora vai ter que dar un paso adiante, para que ven moito mellor xogar este tipo en esta competición. Que tamén renunciou, tivo a posibilidade de competir esta temporada Porriño despois de ser subcampeón, e tamén renunciou a estar esta temporada. Tamén hai unhas exigencias económicas bastante máis severas en esa competición, e que hai que valorar e medir si compensa ou non. Bueno, sabemos que o único representante español foi Vera nesa competición. Esa na fase de grupos. Sí, quedou fora. Por pouco, pero quedou. Sí, por pouco. Pois quedalle moi pouco a este partido que vai gañar, que xa dominou dende o minuto 19. Só houve un momento, minuto 14 da primeira metade, o 3-4, tempo morto de Ana Seabra, e a partir de aí xa o dominio foi asoballante de Mecalia Guardés. Sí, realmente un partido moitísimo máis cómodo do que podíamos esperar. Ben, é certo que o Guardés, salvo situacións puntuais, fixo un bo partido, moi serio, defensivamente, como todo este ano, o pasado, a base das súas vitorias sempre está na defensa, pero quizá esperábamos un pouquinho máis, non? En calquer caso, o título vai quedar na Guardia. Isto xa é historia do balonmán galego e do balonmán nacional. En Málaga, Elche creo que campeóns anteriores, agora a Guardia ten un relevo.
insisto, hai que felicitar a directiva, as xogadoras, ao corpo técnico. É unha competición de dominio claro do balonmán español. 2024 campeón Elche, 2022 campeón Rocasa, 2021 Málaga, 2019-16 tamén Rocasa. En este 2026 o campeón da European Cup vai ser Mecalia Guardés. 29-24. Gol terceiro de Bachenkova. Aplausos a na bancada da Sangriña porque isto é histórico pro balonmán galego. Mecalia Guardés campeón europeo, campeón da European Cup. Esta temporada 25-26 está chorando África Sempere. Famento, non? As súas circunstancias merecen eso e moito máis. Final perfecto a unha gran temporada e tamén a un cambio de ciclo que haberá neste equipo galego coa marcha da súa adestradora de Ana Seabra, que aló polo mes de xaneiro anunciou que non renovaba, leva 4 anos no club. Aí a ledicia de Hauman. Hai moitas, Hauman, Balcins, e se cerran etapa aquí no Mecalia Guardés. Mellor despedida imposible. Sí, é o final perfecto a un ciclo, a unha grandísima temporada. Lembramos que este equipo a campaña pasada foi campeón da Liga regular, E tamén un espello onde mirarse de todas estas rapazas novas que a partir de ahora van ter que asumir moitísimo máis protagonismo. Xa non van a estar a sombra de Sancha, de Hauman, de Balcin, sino que van a ter que dar un paso adiante e coa dirección, esperemos que por moitos anos de Cacheda, rendir ao nivel para non ao mellor o ano que ven, sino en un corto medio plazo volver a disputar competicións deste tipo. Mira estas imaxes que estamos vendo, Pillo estaba chorando. Todas teñen motivo para chorar do Claro, de Ledicia. claro. Elena Martínez, o que sufriu coa grave lesión esa rapaza. Estaba chorando María Sancha, que a súa despedida aquí da Sangriña. Estaba chorando Mendoza outra máis. E que despois de conseguir un título como este desparramase moitas cousas que tiñas na cabeza, non? En o teu corpo, de tantas horas de adestramento, tantas lesións, derrotas sangrantes que fixeron dan, e agora todo iso maniféstase, exteriorízase en esta situación, non? E a Carme Castro tamén, que deu aquel paso de cambiar Porriño pola Guarda e un par de temporadas. E agora comezará un novo proxecto no club, pero hoxe toca celebrar este título de campeoas europeas na Sangriña. Se facerá entrega, como sucedeu no partido de ida, da mellor xogadora do partido. E para as eslovacas tamén é unha situación, son un equipo realmente de xoven, de xente nova, que é acumular experiencias para a vida, non? E logo as súas condicións físicas fan que sexa moi mellorable a súa capacidade de xogadoras. Segunda final seguida que perden nesta competición, no 2024, sí, perderon co Elche e hoxe co Mecalia Guardés. Pero eu penso que o ano pasado tiñan quizás mellor equipo que este ano. Si, hai dúas temporadas. Ou hai dúas temporadas. A verdade que é un espectáculo, a afición da Sangriña. José, repito, dende unha hora antes do partido estaba isto ateigado. Se falábamos do dominio español, pois agora vai ser 6 títulos españoles nos 10 últimos trofeos deste da European Cup.
Árbitros con pouca experiencia europea, estes. Sí, pero Dous bueno, daneses. non estuvieron Sí. mal. Moi novos. Agora vais entregar a mellor xogadora do partido. Se non lembro mal foi Valfield, ¿no? A MVP, Sí, ¿no? no No partido de partido de ida, sí. Vamos, a verdade que é máis difícil, porque houve como dúas partes moi diferentes. A segunda parte xa foi un dominio moi claro de Mecalia Guardes. Sí, pero xa tuvo algún momentiño de presión e solventouno ben. Máis grave do primer tempo, pero no segundo tamén se le acercaron ali un momento. Eu penso que en ese partido cimentou a conquista do título, ¿no? Porque tiñamos no recordo coas turcas ando con máis 6 desde aquí, pero claro, xogas alá no segundo partido e... Arbitraxe extraña, Exacto. moi extraña. Esta vez foi o partido decisivo, era aquí na Sangriña e a cousa cambia moito. A brasileira Acosta. Juliana Costa. Sí, sí. Boa xogadora esta, Porque penso que ten que traballar moitísimo coas rapazas novas que ten no seu carón para facelas xogar e rendir moito mellor. Pois MVP do partido, mellor xogadora Juliana Costa, brasileira. Foi nin de lonxe a máis goleadora do seu equipo. Bieger, por exemplo, a outra brasileira tamén fixo un moi bo partido, marcou 6 goles Bieger. E agora o protocolo que xa o vivimos a temporada pasada en Islandia, naquel Val do Porriño, entregaráselle a Nia Ramos. Sí, entregaron 2. 3 goles marcou hoxe a Estrema. Máis decisiva no partido de ida. As dúas, ela e Mendoza, fixeron un partidazo. Ademais, unha eficacia altísima de lanzamento. Ania fora 4 de 5 e Mendoza 6 de 7. E agora entregaráselle aí con decoración o equipo eslovaco, Michalovce. Este un punto de inflexión ou non no balonmán galego, porque agora con ese cambio de ciclo nos dous clubs Penso que igual temos que esperar un pouquinho máis para chegar a... Oxalá me equivoque, E o ano que ven estemos en estas lides outra vez, pero penso que vamos ter que ter un pouco de paciencia e traballar.
Porriño quizá teña avanzado un pouco porque ten unha estructura de base importante, tamén hai un cambio de unha persona emblemática que era o auténtico factotum do club, como Isma Martínez, tamén con un legado moi importante aí en Porriño. Pero insisto, ten xa unha estructura de base, un segundo equipo con xente que pode ir abastecendo o primeiro equipo, que quizá lle permita competir xa máis rápido a mellor, non? Ningún dos dous clubs, por certo, fixo oficial aínda o nome do adestrador. Aínda que son coñecidos os dous. Porriño acabou onte. Sí, acabou onte coa eliminatoria co Veravera. Exacto, con un valiosísimo empate ali en Veravera, e Guardés con este título, pois imagino que ahora empezarán xa a moverse todas as cousas estas. Outra tempada enorme tamén de Porriño, con todas as dificultades que tivo, coas perdas de xogadoras que tivo. De Paulina e de incluso despois, a mitad de temporada, sí, con Maicana e Paulina, malia todo, grandísima temporada que se meteu en semifinais de Liga. Aí sí que tivo que facer tamén experimentos tácticos Isma Martínez, e aquí falábamos de 4 primeiras liñas, chegou a xogar con 3 pivotes algún partido. De primeira, en case de bolillos, non? É un técnico moi con capacidade de resolución e de buscar solucións para situacións tan complicadas como as que viviu Porriño esta tempada, sobre todo despois da baixa de Santomé e de Paulina, que foron as xogadoras básicas. Aí hai que facer un traballo de reinvención e de incluso de situacións tácticas que seguramente xa viñan no ano pasado, en fin, que un traballo inxente de ir. Aplausos pro Michalovce, subcampeón da European Cup. Equipo que tamén tivo unha tempada dura con cambio de adestrador no mes de decembro, recuperaron a Vikartovski, que fora hai moitos anos un pouco o tótem da canteira deste club. El adestraba o equipo juvenil, o equipo junior, que conseguiran grandes éxitos, cambio de directiva, tuveran un despido extraño deste adestrador e agora, en época de vacas fracas, pois volveron chamar. E aí o aplauso merecido, finalistas desta competición, que non eran xa as favoritas para derrotar en semifinais o equipo turco e superaron esa eliminatoria contra pronóstico. Está o presidente da Federación Galega, Bruno, e o presidente da Federación Española, Paco Blázquez, na entrega de medallas. Agora sí, momento xa importante, a fotografía, a imaxe que vai chegar. E que boa acción facendo o pasillo aí as eslovacas. Todas teñen a súa historia detrás. Cristina Cifuentes, a primeira, pois retornou na final no último partido do curso despois da grave lesión. Nerea Gil, tamén das que sufriu a lesión, África Sempere Balcins, Rosa Sabina, Carme Castro, Ania Ramos, Portillo, Jauman, Mendoza, Lorena, Elena Martínez, María Palomo, todas se van colocando arriba, Fefi Cacheda, agora todo o corpo técnico, delegados, toda esa parte sempre menos visible, pero fundamental en todos os clubs.
tamén Ana Seabra. A auténtica máxima culpable desta situación, un traballo sensacional de Seabra. E María Sancha con báguas vai recoller o título, primeiro título do balonmán galego, primeiro título europeo do balonmán galego, campeoas da EHF European Cup 2026, quinta temporada na guarda desa rapaza de 24 anos, e aí este é o momento, un momento que valoraremos dentro de moitos anos, campeoas europeas. Título para Mecalia Guardés. Increíble, un pouco de 9.000 habitantes en esta ciudad. Sí. Increíble. E mira como está o pabillón, pouco comparando mesmo como estaba o pabillón do Michalovce en Eslovaquia no partido de ida. Pois isto foi unha festa de colorido, o ruxido do inferno da Sangriña. Foron no 2017 campeón de liga este club e neste ano 2026 campeón europeo da European Cup EHF. Aquí non se vai nadie, sí. Non? Increíble. Dedicándolle aí a toda a Sangriña María Sancha. Son ás veces tamén cousas que se valoran dentro de igual unha década ou máis, Isto con perspectiva vai se valorar moitísimo máis. Sí, é que estamos nun ciclo de Guardés, ese 2017 campeón de Liga, 2023 finalista desta competición, 2026 campeón desta competición europea, polo medio tamén finalista de dúas finais de Copa da Raíña. Que campeón de Liga regular Sí, a temporada pasada campeón da Liga regular, mellor equipo da Liga regular. É unha barbaridade o palmarés dese 2017 deste club. Como dixa máis, aí hai un nexo de unión, un vínculo enorme, bancada pista, afección equipo. Sí. Aparte que é unha afición moi agradecida, raramente, eu non a vi nunca criticar nada do equipo en momentos malos. É unha auténtica afección de 10 tamén, non? É que hai cousas que poucas veces se ven en pabellóns, equipo rival remata o partido habitualmente, vaise facer a fotografía cos afeccionados. O inferno da Sangriña. Sí, do Mecalia Guardés, con ese sector sobre todo que máis ruxe neste pabellón. Este é un final perfecto para esta temporada 25-26, campeoas de EHF European Cup. Foi superando eliminatorias Mecalia Guardés. E hai que recordar que está invicta en esta competición. Invicta. Que cedeu únicamente un empate. Sí. Quero recordar, ¿no? Quedou invicto nesta competición Mecalia Guardés. Unha aventura europea que abreu nos 16avos de final en Bulgaria, os dous partidos contra o Biala búlgaro, nos oitavos de final contra o Erife italiano, gañou tamén os dous partidos, nos cuartos de final contra o Elche, gañou na Guarda e empatou logo en Elche, o partido que non gañou en toda a competición europea, nas semifinais contra Málaga, aí gañou os dous partidos, na gran final contra Michalovce, e aí tamén gañou os dous partidos. Este é a imaxe para despedir, Pillo, cerrar este curso de Mecalia Atlético Guardés con todos eses sorrisos que se mesturan con vaguas, final perfecto, final feliz, primeiro título europeo do balonmán galego e primeiro título europeo de Mecalia Guardés, que metes nas súas vitrinas un segundo gran título despois daquel de ser campeón de Liga no 2017. E hai máis para despedir, Pillo. Pois nada, que un placer e un gustazo ver a un equipo galego conquistar un título europeo. E a imaxe de despedida, Mecalia Guardés, campeón da EHF European Cup temporada 25-26.